casa, entre mentres, no castelo. Señora, non nos deu tempo avisar a dona Freita. Collemos polo camiño os señores e os criados e tivemos que dar volta. Non vos preocupedes, ide ata a cociña e comede algo. Parece que petan na porta. Ide abrir. Espero non sexa non vas, tranquila, muller. Preguntan por vostede. Quen son? É Moncina, da Porreira, vai a pasar. Señora, gracias por recibir e por visitarse descontos. Non tes nada que agradecer. O que produce a terra debe ser para quen a traballe. E se por riba nada produce, nada había que entregar ao señor. Deus me perdoe. Vostede ten un ceo grande, señora. Pida pequena e intentarei contentala. O que necesita a miña curmá non é doado de conseguir. Liberarse da besta que a rodea non é doado de acadar. Ten un home que fai o refrán que di: muller casada, capa da tenda. Espero non causar máis problemas que ten a señora. A miña señora abondo ten o que ten, pero ten un corazón tan xeneroso que non pensa nel cando realiza o ben. Que querías, Moncina? O meu home está medio tolleiro. E non rende no campo que diría. E queríamos que soubese un posto na torre, non demasiado lesivo para a súa saúde, que puidese coller. Polo menos, comería quente, e non andaría esmorecido, por se nos pusermos en tristes. Pois dille que xa cheguei ata aquí, que lle buscaremos acomodo. Moitas gracias, dona Catarina. Non sei que sería de nós sen vostede. Vou buscar. Sabes o que dixo que faz, Catarina? Como tan grande home que tes, Tranquila, miña Berenjena, non te preocupes. Señor, señor. habrá que oír. Miñas donas, mándame a miña Moncina, que sei que falou con as vosas señoras. Corta o rollo, tenes foro. Deixa continuar. Estou dereito, ben se ve. Sí, é ben visible, se casi. Cala, Diana. Non podo xerar no campo nin co bando. Podería axudar na torre. Non sei como, pero... Estás feito un bo cantante. É certo. Como te enganches? Miñas donas, sei recitar poesía. É mesmo canto a mu, que podería ser un divertimento das longas noites de inverno. Ten sorte, que aínda non se inventou a televisión. Poderías facer mostra das túas habelencias? Algo terás que dicirle a Don Vasco para justificar a presenza deste home aquí. Ben pensado, ben difícil. Sei unha cantiga. Teño un amor na montaña, na ribeira teño tres. Se os multiplico por 4, creo teño 16. Non sei por cal decidirme, eu non sei o que facer. Se me decido por unha, 15 acabo de perder. Froina, acompaña este home da cociña, que deben uns pasteliños, e despois leva ata as palleiras para que pase a noite. Mañá, a media mañá ven, irate buscar Florida para que eduques o meu término. Ai non, ai am sorry. Hai que deixar de dicir parvadas e disporacer o señor. Moi bendito, Bermundo. Se queres, vales o mundo. Grazas, meu señor. Estás feito un tiralevitas. E ti, un tiranosauros. Anda, vai á cociña e trae algo de comer. É de beber, Munia, de beber. Que trae unha sede, que se o nada, é o soño que necesito. Había un xan seco de reza. Pasou o tempo. Rodrigo tentaba mellorar a súa calidade física e os muros da fortaleza de San Paio escoitaban, embebidos, as súas músicas. Teño que espremer os meus miolos para verle facerlle uns versos. A miña señora, como quente, é dorma coberto. De algún xeito hai pagar. Catarina de Santirso, muller de terra con mare, viñeche casar ben lonxe de tu padre e de tu madre. Nestas terras que hoxe pisas, só se escoitan as palabras cando preguntan por ti
falan do que ti falas. Sabes que cantas ben, Rondeñita? A miña ama. A lle gustar escoitar esas músicas. Grazas, pero ainda estou empezando. Que me custa moito traballo atopar as palabras e as músicas. Pois sí, que vou a cociña a buscar algo de comer. Tiveche mala fortuna, tiveche a sorte dada, vir casar co teu señor deste castelo de Narla. Que ben son eses versos. E a música é suave como aquel do cabuxo. Sigue cantando, sigue. Estes versos que bendigo bendicen a túa alma e non quixera... Son estes que escoitan os meus oídos. Estes son os canciones que perturban a tranquilidade da miña moral. Que ves, que interrogador? Que é este bexamorriñas cantareiro? É un home Que é un home ben o vexo, que me como a patanexo. que ten unha saúde delicada e non pode traballar a terra. E aquí, adoza os teus ollos e regala os teus oídos con parvadas e resouras. é un bo home. Outra vez. Xa vexo que é un home. Ou pensas que debo ir ao alcoholista? Meus como ben dis, o despertar das mañás. E as tardes acurtan, se escoitando a súa melodiosa voz. Pois dille este xiro da tarde, que colle os seus cachezados e que vai a pedir polas aldeas, que a vida regalada acabouse. Xa oiches? Vaite, que non te quero volver ver por aquí, nin oír. Se non es quen de traballar as terras, fora o meu señorío. Por favor, meu señor. Non sexas pruebas, Vasquiño será o teu pai. Eu para ti son Don Vasco. Perdón, meu señor. Este bastardo, que saia daqui inmediatamente. Espera, Froila. Acompaña este home. Sí, señor. You have an urgent call from Valladolid. Debeu chegar ao correo. Toma, Julio. You have to go. Teño que agocharme nun lugar para que non esteas a vista do señor. Non quero que marches a pedir. É mellor que non se comprometa. O señor xa ve que ten as pulgas doentes. Froila, vai por unha merenguera e que veña rapidamente. Of course. Ti tamén. Mellor marcho. Se a señora di que ti esperes, ti esperas. Pois se me deses unhas mazás para facer máis curta a espera. Que gracioso. Marcho. Que pasa, Catarina? Que temos que agochar este home. Don Vasco viuno e oíuno e non o queren nin ver nin oír. Que pouco sentido ten o teu home. En fin, levarello para a miña casa e de cando en vez traerino para que len as túas tardes. Gracias. Pasan os días. E non vas por andanda. Vai coa vasca. Cala, Froila, que te perde o boca. O dis polo que como. Máis respeto co teu señor. Ten que me perdoar a miña natural indiscreción, pero... Cala, Froila. Ten razón. Tens que estar calada. E ten razón o que dis. Xa, pero nestes momentos... Ai, señora, tens que axudar o noso home. O meu home e o seu pai están en perigo. Iso, o meu pai e o seu home están en perigo. E logo que lles pasa? Pásalle, señora, pásalle. Non entendo nada. O meu home e o seu pai. Deixa de atropelarvos e contado o que pasa dunha vez. O meu pai cruzouse co señor e como ten problema ca vista, xa vai maior, non se decatou de quen era e non lle cedeu o paso. E agora o seu home, Don Vasco, levouno preso e prometeu dar o seu merecido. Será esta? Xa estás? Que? Hai reunión das damas da caridade? Ou son de beneficencia? Fora todas! Non vedes que veño canso de mal humor? Fora, dixe! Bring a roast beef and your side e que sexa abundante. E os conectos de cervexa. You have already heard your señor. Que dis? Que mova o bo, que hai que ir á cociña polo pirmillo, señor. Esta miña muller vai a falar comigo. Teño que tomar unha determinación. Que se cree? Se non vale para os negocios que quedasen na casa dos seus pais. Dita se xa ahora que casei con ela.